Damos a benvida ao campus virtual da USC. Neste vídeo veremos unha descripción xeral do campus virtual e os seus recursos, e aprenderemos como movernos polo curso de competencias en información impartido pola biblioteca. Ten en conta que os tipos de contido e actividades descritas poden variar dun curso a outro. Dende a USC virtual da páxina web accedemos ao campus virtual. Unha vez dentro, dende o apartado Os meus cursos, verás todos os cursos aos que tes acceso. Recomendámosche que marques como favorito o curso de competencias en información que estás a realizar para poder recuperalo rapidamente empregando a opción destacado do despregable. Premendo no curso, accedes á páxina principal. No espazo central atoparás os contidos. Ao comezo do curso verás o espazo de comunicación, co taboleiro de novas e o foro de dúbidas e suxestións. O taboleiro o empregará o profesorado para comunicar avisos importantes, mentres que o foro está pensado para que poidas expoñer dúbidas, compartir suxestións ou participar en debates co resto do estudantado. O foro organízase en diferentes liñas de debate. Hai unha habilitada para cada módulo e, ademais, unha xenérica para que podas plantexar dúbidas sobre o curso de carácter xeral ou técnico. Ten en conta que para recibir as mensaxes das diferentes liñas de debate do foro no teu correo institucional terás que suscribirte. Podes facelo marcando de maneira individual cada liña ou pulsando a opción Suscríbete ao foro para suscribirte a todas elas dunha soa vez. Se a túa consulta pode ser útil para outros estudantes, publica no foro para que a resposta quede accesible a todo o grupo. Se necesitas editala ou borrala, poderás facelo tras publicala. Reserva o sistema de mensaxes para tratar cuestións privadas, indicando sempre o nome do curso que estás a realizar para facilitar o labor da titoría. As leccións do curso preséntanse en formato libro web. Os contidos están organizados en módulos para que localices rapidamente a información que precisas en cada momento. Dentro de cada módulo verás o contido teórico, a información complementaria e as actividades. Presta atención aos dous despregables laterais. O da esquerda ofrece un índice xeral do curso. O da dereita recolle unha lista completa de recursos de interese. Estas ferramentas están pensadas para axudarche a orientarte e a atopar rapidamente calquera sección ou material que precises. Premendo nun título accederás ao seu contido. Unha vez dentro do libro, podes moverte polos diferentes epígrafes empregando as frechas de navegación anterior e seguinte ou despregando a táboa de contidos situada á dereita, na que verás o apartado que estás a visualizar en cada momento destacado en negriña. Se precisas guardar ou imprimir un libro, diríxete ao apartado Máis e selecciona Guardar como PDF. Ao descargar unha copia no teu equipo, poderás consultala ou imprimila cando precises, sen necesidade de conexión. Ten en conta que no campus virtual cada tipo de contido ou actividade está identificado cunha icona específica. Familiarizarte con estas iconas facilitarache recoñecer rapidamente se un recurso se trata dun libro, un foro, unha enquisa ou unha actividade, mellorando así a túa experiencia de navegación. Para obter o certificado do curso é imprescindible acadar o apto nas actividades marcadas como obrigatorias. Estas inclúen cuestionarios que che permiten comprobar os teus coñecementos sobre os contidos, escollas, onde deberás seleccionar opcións ou expresar as túas preferencias, e tarefas, nas que deberás elaborar un documento e cargalo na plataforma para que sexa avaliado polo profesorado. Ademais, durante o curso, atoparás unha enquisa inicial anónima para coñecer a formación que recibiches nos teus estudos universitarios sobre o uso dos recursos de información, un test de coñecementos previos para coñecer as competencias que tes antes de iniciar o curso, o que nos permite adaptar os contidos en vindeiros cursos, e unha enquisa de satisfacción que recolle as túas opinións sobre o curso e contribúe á súa mellora continua. Ningunha das enquisas inflúe na nota final, pero a túa participación é moi valiosa para nós, para continuar mellorando a formación a futuro. Lembra que ao inicio do curso tes a sección de contactos e de axuda para incidencias. E, como sempre, podes dirixirte ao persoal da biblioteca. Estamos para axudarte. Ánimo co curso!